Benvidos ao Lalín Arena. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it. What keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Hey, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Step 1, wake up early, gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4. Boas, estamos aquí comezando o primeiro partido da mañá deste domingo intenso. É o terceiro e cuarto infantil masculino. Estou cos adestradores Miguel Ángel Barbeira, Miki do Balonmán Culleredo, Óptica Gallaecia, Rosa Vilaboa, Rosi para todos nós, da Sociedade Deportiva Teucro Uniwash. Rosi, comezamos contigo. O partido de onte fronte ao Línea 21, un partido bastante intenso e en algún caso pesado para os rapaces. Sí, el partido de ayer les pesó mogollón, la responsabilidad, el no saber gestionar los nervios en el momentos difíciles de partido, pero hoy tenemos una nueva oportunidad para poder crecer a nivel individual y colectivo. Encántame, as respostas así, encántame. Miki, no voso caso, partido, como dicíamos onte, un derbi aí tamén da provincia da Coruña. Bueno, contanos, o que decía Jorge, eran un pouco os favoritos porque eran os mellor clasificados. Sí que partían un poquinho como favoritos, o que viñamos dicindo ao principio do partido, pero creo que sobre todo si podemos competir mellor. Unha pena os erros sobre todo a nivel defensivo nesa primeira parte. Vius ao comezo da segunda que si podemos ter un mellor resultado, conseguimos recortar 4 goles, tuvemos incluso a oportunidade de poñernos a 3, pero bueno, ao final eles físicamente son superiores, son un equipo que ven traballando xunto onde fai moito tempo, a un moi bo nivel, e hoxe tócanos un novo partido contra un equipo que nos puso as cousas moi difíciles en Liga, a ver se podemos sacar algo positivo. Onte, como dicíamos, Rosi, moitos nervios, tamén está a decir Miki, moitos nervios. Iso xa pasou. O primeiro partido da Final Four, que é o máis difícil, xa pasou. Como enfrontamos este encontro? Bueno, pues lo enfrentamos con muchas ganas, con mucha ilusión. Los niños ya tienen claro a lo que vienen aquí. Ayer era la primera vez para prácticamente todos y hoy vienen con muchas ganas, con mucha alegría y quieren intentar hacer las cosas bien. Nos enfrentamos a un equipo bueno, como el de ayer, que felicitar a Línea 21, que hizo un partido tremendo. Y nada más, a disfrutar en la pista, que es lo que necesitamos. Iso é o máis importante, desfrutar. Miki, para rematar contigo, iso, os rapaces tamén, o partido onde nervios fora, pero cansancio. Sí, hai algo máis de cansancio, pero si é verdade que comparado con onte están moito máis tranquilos, sabendo un pouquiño que é xogar unha Final Four, que para moitos era a primeira vez, e chegan máis relajados. A ver agora que podemos facer, traballar ata o final, disfrutar e sacar o mellor resultado posible.
Pois nada, noraboa aos dous por estar aquí, porque a verdade é que é difícil chegar ata aquí, é todo un orgullo tervos aquí tamén, e moitísima sorte aos dous. Comezamos primeiro partido esta mañá, terceiro e cuarto posto, infantil masculino. Gracias a vosotros. Moi bons días de novo e benvidos ao pabellón La Liga Arena, onde continuamos disputando a Final Four de categoría infantil e abrimos a xornada co partido do terceiro e cuarto posto da categoría infantil masculina. Vamos a darlle a benvida aos equipos e vamos a comenzar recibindo o equipo que xogará como visitante, o SD Teucro Uniwash. Turno agora tamén para darlle unha calurosa benvida ao conxunto que xogará como local, o Balonmán Culleredo Óptica Gallaecia. E tamén lle damos a benvida ao colectivo arbitral que dirixirá o encontro. E xa con todos os protagonistas na pista, vamos a comenzar coñecendo a cada un deles e comenzaremos cos xogadores da Sociedade Deportiva Teucro Uniwash. Comenzamos co dorsal número 10, o seu capitán Sergio Froján. Co número 2, Cibrán Meis. 7, Tomás Aldao. 9, Manuel Martínez. 11, Alex Martínez. 12, Miguel Logroño. 14, Adrián Vales. 15, Mario López. 17, Luca Valencia. 20, Sergio Barros. 26, Tomás González. 27, Pedro Cancela. 28, Alberto Pérez. 33, Andrés Cacabelos. E 36, Martín Herbes. Adestradora Rosa Vilaboa, axudante Emilio Pintos, oficial Andrés Froján e oficial José María Cancela. Turno agora para os xogadores do Balonmán Culleredo Óptica Gallaecia. Comenzamos co seu capitán co dorsal número 7, Hugo Fariña. Número 1, Sebastián Ponte. Dorsal número 6, Javier Orge. 9, Aitor Fariña. 12, Xurxo Méndez. 23, Mauro López. 29, Carlos Negreira. 31, Pablo Hermida. 35, Aarón Beade. 47, Nicolás González. 67, Antón Méndez. 70, Jacobo Soto. 76, Samuel Costa. E 82, Mario Prada. Adestrador, Miguel Ángel Barbeira. Axudante, Fernando Vázquez. Oficial, María Canzobre. Oficial, Begoña Outeiral. As colexadas encargadas de dirixir o encontro serán Sara Gómez e Ainhoa Rodríguez, auxiliadas na mesa por Ariana Cambeiro,
e Lucía Rodríguez. Exercendo as labores de delegado federativo Aurelio Barreiro. Damos comenzo ao protocolo da Federación Galega de Balonmán e só nos queda desexarlle a mellor das sortes a ambos os dous conxuntos na disputa deste partido do terceiro e cuarto posto da categoría infantil masculina. Moitísima sorte. Bueno chicos, enhorabuena por haber llegado hasta aquí. Estar en el tercer y cuarto puesto de la Final Four es un meritazo, así que eso, a disfrutarlo muchísimo. Cualquier cosa nos podéis consultar a Ainhoa o a mí, que me llamo Sara. Y nada, vamos a aprender todos de nuestros errores y lo dicho, a disfrutar, ¿vale? Enhorabuena. Venga. Que tal? Bos días, benvidos de novo á canal de YouTube da Federación Galega de Balonmán para vivir o primeiro dos partidos deste domingo de Final Four infantil, neste caso a masculina aquí no Lalín Arena. Teño aquí meu corón a Charlie, que tal? Bos días, Charlie. Moi boas, Alberto, que tal? Aquí pasando facturas xa o fin de semana. Vamos a decirlle a Luis e a Fer que a próxima Final Four teñen que vir eles a darnos un descansiño, eh? Sí, a dar a parte súa. Aí está, momento protocolario de fotos cos capitáns, co colectivo arbitral. Este primeiro encontro da mañán, recordamos terceiro e cuarto posto da categoría infantil masculina, co SDT Ucruniguos e Óptica Gallaez e Balonmán Culleredo. Dous equipos que onte, bueno, tiveron partidos diferentes. Aí xa comentaba na entrevista Rossi que lle pasou moita factura aos nervios aos rapaces, non tanto a parte de Miki, que sí que se veu, bueno, pues, un pouquiño máis quizás superado por determinados momentos, eses erros puntuales que contábamos onte. Non vemos aí as alineacións dos equipos, agora mismiño do SDT Ucruniguos, e dicía Rossi ahora nas entrevistas que xa os rapaces nervios fora, sabían que viñan a disfrutar o ese día de disfrutar e seguramente de sacar o bo balonmán. Sí, porque ademais, bueno, xa comentábamos durante o día de onte, é un dos handicaps que ten esta categoría, que pode haber pues, altibaixos durante todo o partido, eses nervios, non? Que tamén podemos comprobar, por exemplo, no primeiro partido infantil, que tardaron en soltarse, non, un poquinho as rapazas pola tarde, igual que tamén o Lalín, o tema de ser organizador e de ter as bancadas cheas, pois sempre é un plus que teñen que superar os xogadores e as xogadoras. Hoxe, un partido sen presión, pero que, como decíamos tamén a semana pasada, que gusta gañar, non? Así que vamos a ver como salen hoxe os rapaces do Culleredo e do Teucro. Pois aí está a primeira posesión xa para Balonmán Culleredo, formando aí con Jacobo no centro, con Javi no lateral esquerdo e con Aitor no flanco dereito. Iniciando o seu primeiro ataque con un primeiro desdoble de Hugo, erro na recepción de Javi Orge, querendo correr xa Pedro, poñendo a directa, querendo continuar os dobles. Sí. Quería continuar con aquela intensidade de onte co que rematou o seu partido. E aí ven Aitor, escapando o balón tamén, vai haber golpe franco a prol do Óptica Gallaez e Balonmán Culleredo. E que ten en pista a todos os xogadores que onte lle deron moitísima máis mobilidade ao balón e que foron quizás máis verticais, ¿no? durante todo o encontro, aí con Jacobo, sobre todo no centro, que lle daba moitísima máis mobilidade ao equipo. Aí Jacobo buscando un contra un, balón á esquina, non se atreven no lanzamento e continúa a circulación de balón. Ben Javi buscando un lanzamento dende fora que non atopa o arco. Non é mala opción, ademais, Javi se quere
o Culleredo, non? Se quere tentar superar a unha defensa, bueno, bastante grande, non? E que se maneja moi ben aí nese sistero, van a ter que buscar algún tipo de lanzamento exterior. Aí ven o primeiro lanzamento e o primeiro gol do Teucro por parte de Alex. Alex que no día de onte tardou en soltarse, non? Igual por eses nervios, pois vemos que hoxe xa se soltou na primeira acción de xogo. Pois vai haber 7 metros nesa acción de ataque do Culle. Nesa acción sobre o pivote, sobre Carlos, e vai Javi Orge no lanzamento conseguindo gol Javi. Javi que lanza moi ben os penaltis, varía moito o xeito da execución, agora optou por un lanzamento sin amagos, directo, que sorprendeu tamén aí a Miguel, outro dos xogadores que fixo un moi bo partido no día de onte. Pois aí de novo atacando Teucro Unigós, esa defensa 3-2-1 que plantexa Miki, que ven a salida de Alex cara fora e conseguindo un novo gol Alex. Xa o dicíamos onte, non? Alex ten moi boa salida tanto punto forte como punto débil, que ven agora a continuidade de Javi. Mentras se pausa aí un pouquiño o encontro. Bueno, os dos primeiros goles de un xogador que onte queríamos que salira un pouquiño máis e, bueno, eses nervios dos que falábamos ao principio, pois o mellor o agarrotaron un pouquiño, non? Ben Aitor buscando un lanzamento que non atopa arco, non consigue potencia tampouco. Vai atacando de novo Teucro Unigós. Pedro recibindo, aí vai Alex, novamente esa salida ao punto forte. E o terceiro, 3-3 de Alex. Moi enchufado o lateral do conxunto pontevedrés e vemos que ademais está dando tamén a opción de pues, que ven ese pase agora de Aitor polas costas. Lástima esa invasión de área por parte de Samuel. E Pedro recibindo o erro no lanzamento de Pedro. E como cambia cando Teucro corre un pouquiño, pode enganchar aí esas accións de Alex con Sergio, ahora que acaba de conectar Sergio con que ven agora o lanzamento en apoio de Javi, non? Decía cuando Sergio pode conectar tamén con Pedro e agora ese saque rápido de centro que ven o Teucro, non? Agora Fantástica execución, fantástica velocidade, o gol de Tomás. No, con outra marchiña máis, non? Onte salieron un pouquiño, sí que se lles nota máis liberados os rapaces que están probando moitas máis cousas, están xogando dun xeito diferente e a verdad que están ofrecendo uns primeiros minutos moi atractivos. Que ven o 2-2 de Javi. Aí asistindo a Carlos. O gol de Carlos Negreira. E onte todos os conxuntos deron unha clase de 2-2. Levou un golpe Carlos, non? Aí no momento da recepción do balón foi sin querer por parte de Pedro. Aí están pedindo xa parou para Javi tamén para que poidan atendelo. Din as colexiadas que se continúe. Non che para o tempo. Javi e Jacobo agardando tamén a que chegue Pedro, a que chegue Carlos. A deportividade. E aí vai Javi Orge novamente xogando con Jacobo. Aitor, balón a esquina para Samu. Aitor buscando novamente esa acción de un contra un que ben Jacobo xa tiña gañada a superioridade. Preferiu cambiar de dirección e roubou aí a carteira Luca. Teñe moi interiorizado, non, ese pase co pivote. E a verdad que, bueno, acabamos de verlo xusto no ataque anterior que lle saliu moi ben. E vamos a ver agora que ben Luca. Como falábamos onte, non, dese cambio de man. Que ven o rapado Teucro. Esas pequenas cosas, ese cambio de man que moitas veces os adestradores insistimos, sobre todo para apartar o balón do defensor, que aquí Luca domina as mil maravillas, porque aí temos a finta, como se fora un zurdo máis, ven aí a parada do porteiro do Balmán Culleredo, a parada de Xurxo, pero vai haber golpe franco. Que ven aí ese 2-2 tamén. Fantástica opción, o gol de Pedro. Moi ben xogado aí por parte do central da Sociedade Deportiva Teucro Unigós de Tomás, que combinou moi ben con Pedro. Este tipo de acción sí que levan feito bastante durante a temporada, pasa que onte non saliron tanto, non? Como lle gustaría o Teucro. Ben Javi Orge recibindo. Jacobo en bote buscando ese cruce con Aitor, o erro no cruce, balón novamente para Teucro Unigós. E vemos de novo, non, pois ese intento de combinar de lado a lado por parte do Culleredo que onte lles deu moito resultado, que agora non están atopando de todo, pero que de seguro que lles vai a dar moitísimas opcións de cara ao partido. Que ven o Luca agora. Luca, vai a haber pasos. Vamos a decir, non? E igual que onte estábamos mirando como
xogadores e xogadoras dos diferentes encontros estaban indo moito a facer eses uns para uns co avanzado, cansándose, quedando moi lonxe da portería. Esa mobilidade de balón que lle teñen que dar para encontrar solucións, non? Vai Javi Orge con Jacobo novamente. Aitor buscando cara fora ese lanzamento, non atopa o arco Aitor. E todavía quentando un pouquiño máis Aitor hasta que tope ese punto álxido que suele ser no que nos vai a deleitar seguramente. Xa empezou aí demostrando, non, con ese pase polas costas, así que vamos a ver como vai quentando esa muñeca. E, bueno, decíamos, non, como cambia, que ben cambiou aí Sergio ese momento de lanzamento, como cambia o Teucro cando é capaz de combinar, que ven agora, non, esa subida de balón de Culleredo. Que ben Samu, como consiguiu ese lanzamento. Fantástica opción de Samuel. E decíamos, non, como cambia o Teucro o xogo colectivo cando son capaces de levar o balón cara aos extremos, que agora están tocando o balón todos os compañeiros. Ahora ten, por exemplo, escapouselle ese balón aí a Tomás, pero tiñan un para un moi franco Alex. E, bueno, todo iso denota que están xogando moi cómodos. Vai Javi buscando esa opción, que ben conseguiu engatillar Javi. Novo gol para Javi Orge. Correndo Teucro tamén, aí está Tomás. Poñendo o seu segundo gol no seu casilleiro. 5-7, Javi, aquí non hai respiro, balón á esquina. Ven o lanzamento de Hugo. O erro no lanzamento de Hugo aí. Xa ven o Teucro, non hai tempo que perder. Outro lanzamento, outro trallazo novamente. De Alex. Que ben cambiou o armado, ese armado a media altura aí para superar a defensa moi ben por parte de Carlos. Que ven agora ese 2 para 2. Ten de collelo ahora o pivote do Culleredo. E iniciando un novo ataque a Sociedade Deportivo Teucro Uniwash. Ese clube que está de aniversario, 80 anos que fai o Teucro, que é o vicedecano, non, do balonmán español. Creo que separan, non sei, son 3 meses de constitución co balonmán Granollers, que tamén están neses 80 anos. Javi Orge, que ven balón para Aitor, vaya paradón magnífico de Miguel. Tienen que tomar un puntiño máis de pausa, non, no lanzamento. Dicíamos onte que Miguel é un porteiro moi activo, que lle gusta moito achicar o espacio no momento do lanzamento, saltar. Miramos antes, por exemplo, o lanzamento de Hugo que errou, que ven esa impar agora de Carlos aí. Decía, non, o lanzamento de Hugo dende o extremo que errou porque tirou moi rápido ante a salida de Miguel, quixo localizar o corto, foise fora, e agora Aitor que localizou, pois, onde localizou tamén moitos lanzamentos onte, igual que Javi, e Miguel, que como bo porteiro xa está preparado. Está entonando terceira parada de Miguel. Ven correndo xa, ven Luca aí evitando a Javi. E o balón que se vai fora do marco. Ben intentado por parte de Javi, pero non é un contacto tan forte como para conseguir esa falta en ataque, non? Estaba ben orientado, Luca o colleu realizando a finta, e aí ese bo intento, esa iniciativa defensiva do xogador que ahora ocupa os mandos do balonmán Culleredo Óptica Galicia. Sí, saltou a pista agora Pablo Fraguela. E aí buscando novamente, conectando con Carlos. E conseguindo un novo gol. Moi ben ese xogo de 2 para 2 que está plantexando Culleredo, que xa plantexou no día de onte. E agora moi ben Teucro aproveitando o saque de centro dun xeito moi claro. Esa acción de 2 para 2 que xa é igual que as transicións rápidas ADN Culleredo, Sí. Ben Javi buscando lanzamento, novamente o erro do lanzamento de Javi. Laméntase, non, o xogador, non é unha mala opción de lanzamento, está moi ben. Que pasa? Volvemos tamén os pequenos peros que estamos pondo tamén aos rapaces, intentar cambiala, non localizala sempre aí arriba, que é un tiro que ben Pedro. De Pedro, espectacular. Decíamos moi ben tamén aí Ainhoa avisando, igual que avisou dese pequeno toqueciño antes de Sergio no momento do lanzamento. Volvemos con eses pequenos peros, non? Ten localizado, é un xogador que lle gusta moito lanzar ao lado esquerdo da portería, sobre todo a zona de arriba. Bueno, intentar cambiala, non? Porque tamén ten calidade para poder facelo. Iniciando de novo ataque contra esa defensa 6-0 do SD Teucro Uniwash. E vai Aitor salindo cara fora. Agora sí Aitor conseguindo gol. E xa é o
é o segundo toque de Sergio no momento do lanzamento. De feito, moi ben aí a colexada comentándolle, xa dicindo que é precisamente non a segunda vez que realiza esta acción. É increíble a finta punto débil de Aitor para xa desbloquear, non, todos os xogos de magia que ten este tipo de lanzamentos que lle tocan. Agora, dentro de nada, deleitaremos todavía con algo máis, con esas horas de showtime de adestramento que onte xa nos deleitaron con varias. Pois primeira inferioridade para ese de Teucro Uniwash. E agora tamén moi ben o Teucro ten un xogador que lleve moi ben para este tipo de momentos de partido, como é Pedro, que onte pois foi un pouco comodín, non? Que saliu en todos os postos e agora pois parte do extremo para xogar ahora 2 para 2. E recordamos que este tipo de accións onte o Culleredo custoulle moito defendelas, non? Aí vai Pedro recibindo a parada fantástica de Xurxo para manter a diferencia, para tratar de reducir agora. Javi buscando ese lanzamento. Ven agora a parada novamente de Miguel Logroño. A cuarta parada do porteiro do Teucro. Ven Tomás para Alex, escúrrese o balón pero consigue domalo. Iniciando de novo ataque. Equivócase Javi aí, non? Despois de facer a finta xa tiña un 2 para 1 moi claro. Aitor, que estaba respondendo por diante de Alex. Estaba ali o seu compañeiro Samu no extremo moi liberado, non? Entón, se pase máis, non? Que tamén demandamos moitas veces nos momentos de superioridade numérica. Aí Pedro, cada vez que recibe de costas, ten unha facilidade para xirar brutal. Tomás na penetración, vai a haber 7 metros. Ese toque no momento do lanzamento, Carlos, sí. Mais desequilibra un pouquiño, non, a Tomás. Lamentase o xogador, pero tamén era o xogador que estaba avisado precisamente dun toque similar. Con Pedro, sí. Exacto. Disposto o lanzamento. Aí Tomás, con primeiro amago, e o gol que consigue o xogador do SD Teucro Uniwash. Moi ben aí ese lanzamento de 7 metros que onte Alberto, aproveitando que tiñamos que ven agora Samuel ganando aí polo exterior, dando esa continuidade, non se quixo meter moito en camisas de 11 varas Menduiña, así que intentamos que puntuara ese lanzamento de 7 metros. Pero, bueno, gustaron os lanzamentos de 7 metros tanto do seu conxunto do Tecnosat Mancangas, que se xogará a final feminina, como do Atlético Mecánico Guardés, campeón da Liga Regular, por certo. Sí, onte con unha remontada épica en 1 minuto e 5 segundos, cando perdían de 2, se non recordo mal, en 1 minuto e 5 segundos poñendo a Sangriña patas arriba. Vaya golazo aí de Pedro nos 7 metros. Pero sí, dende aquí a Noraboa ao Mecánico Atlético Guardés por ese campeonato na Liga Regular da Liga Iberdrola. E agora tamén de novo ese 7 metros transformado por Pedro despois dunha defensa interior. E buscaba agora conectar a Aitor con Samuel. Serán as colexiadas que non había nada. Ven a contra agora do Teucro. Sergio, vaya paradón maravilloso de Xurxo, indo abaixo con todo, quedando o balón a Aitor. E que inteligente agora, non? Javi Orge acompañando solo sin tocar a Sergio, que xa se iba cara a zona exterior, non? Un lanzamento máis complicado que leu moi ben aí o porteiro do que ven agora Aitor xogando a espalda. E a execución do lanzamento. Esa acción que lle gusta moito, non? Entrar en carreira por aí, por esa zona. Ademais ten un lanzamento moi plástico, abre moito o brazo, despois a localiza aí a esa escuadra. Xa ten que colla a medida esta portería do La Liga Arena. Oi, que xira outra vez de Pedro. Que maravilla, es como xira un lado a outro. E vai o quinto gol xa de Pedro Cancela. Estas conexións, este ser peligroso de Alex, de Tomás, de Luca, aí nesa zona de 9-10 metros é o que lle habilita a Pedro poder ter ese espacio para xirarse, que onte pois non deron ca tecla non de poder encontralo. Ben Aitor, buscándose un contra un. Javi, o lanzamento, gol de Javi Orge. E agora sí, parece que nos escoitou, non? Variar o lanzamento, que non sexa sempre arriba ao lado esquerdo. Sacou moi ben aí ese armado intermedio e localizou aí recto abaixo para que Miguel non poidera ataxar o balón. Minuto 15 desta primeira mitad con 10-13 no marcador. Aí o erro do Teucro, a perda de balón. E vai a ser balón para o equipo de Culleredo. Javi
Xogando aí un contra un Pablo. Se atreveu, non conseguiu a lateralidade suficiente para ese lanzamento. Iniciando ataque Javi Orge no 1 contra 1. Buscando que ven maravilloso conexión no pivote. O erro no lanzamento ou a parada. Neste caso, novamente de Miguel Logroño, lanzamento de Arón. Pois moi ben esa conexión, non, que está encontrando Javi cos seus compañeiros, tamén Aitor, non, que son os que están facendo máis ese 2 para 2, e Miguel que sigue pois na estela de onte, non, de seguir parando e de seguir dándolle máis oportunidades aos seus compañeiros para que venga a finta de Alex, por favor. Espectacular novamente o gol de Alex. O que é xogar cómodo, non? Sin presión e con divertíndose. Sí. Pablo buscando aí esa... Non se atreveu no lanzamento agora Mario, porque foi o defensa continuamente por dentro e calquer intento de lanzamento iba a ser sancionado xa con 7 metros. Esa pequena pillería, non, que lles falta ao mellor algún xogador nesta categoría, algún xa ven de volta, pero hai outros que aínda lles falta que ven agora, Oh. Oi, que ven como localizou arriba aí, fantástico Mario. Ese lanzamento, ese armado intermedio buscando arriba. Falábamos onte, non, de que Sergio podía tamén actuar en outros postos, en outras posicións, e o temos aquí agora, bueno, no central, dándolle tamén que ven agora. Ben Mario, lanzamento e a parada de Xurxo. Moi ben aguantado aí por parte de Xurxo. E Sergio que tamén lle dá, pois bueno, un aire aos seus compañeiros, non? Lo pararon novamente, Pablo recibindo. Javi Orge, ben Aitor, quería conectar aí. Nesa acción en bote, saco pivote. Javi, Aitor nuevamente buscando conectar con Samu. Que ven. Gol de Samu. E Samu, que todo o que lanzou nesta Final Four foi dentro. O único que, bueno, hubo 3 ou 4 lanzamentos que invadiu a área e foron invalidados, non? Pero moi seguro para ser un xogador diestro ali na dereita. O gol de Adrián Vales. Nesa penetración entre 1 e 2. Novamente correndo. Balón en Culleredo. Pablo vai a poñer un poquinho de pausa agardando que chegue Javi. Con ese 12-15 no electrónico, camiñando cara ao minuto 18 do primeiro acto. Javi ordenándolle a Samuel que se desdoble para iniciar ahora ese primeiro 2 para 2 de Aitor. Apoiándose no seu compañeiro. Balón Aitor dende o extremo. Ui, sí. Que golazo. Pero a foi invasión pisando de área. moi ben. Gústame ver isto en Aitor, que se atreve a executar un lanzamento máis que o seu, mentre vemos ese robo por parte de Javi, moi ben, que inteligente. E aí tamén aguantando esa execución. Decía que me gusta moito ver este tipo de lanzamentos por parte de Aitor, porque xa se atreve a facer algo diferente ao seu lanzamento, que o fai moi ben, non? Ese lanzamento largo, pero que cambia tamén un pouquiño. Que ben Adrián Vales novamente, con potencia saindo desa finta de brazo e sobre todo ben orientado e con todo o peso do corpo no pé adiantado para esa saída. Que non é sinxela, decíamoslo tamén onte. Luca, por exemplo, utiliza, non, emprega máis ese cambio de man para estar, que agora que ven Aitor. Oi, Aitor, unha mágoa. Aitor agora buscando outra vez ese lanzamento, pero petou no longueiro. No, decíamos que ven agora aí o xogador do Teucro, Adrián Vales, non? Orientándose ben para facer ese tipo de finta que acabamos de ver, que transformou pola contra, como fai, non, Luca, con ese cambio de man que lle permite tamén facer outro tipo de apoios. Sergio Adrián Vales, balón a esquina, vai Mario no lanzamento, a parada como achicou, fantástico Xurxo. Quinta parada de Xurxo, ven a contra do Culle. Arón habilitando aí moi ben o seu compañeiro. E ben conseguiu Arón. Novo gol, Sergio, aí o erro, quedou o balón a Samu. E aí Sergio, que creo que mirou demasiado pegado o defensor para non pasarlle o balón a Pedro, pero era, creo que unha aposta segura darlle ese balón a Pedro, co ben que se está girando. O erro, a precipitación ahora de Aitor. Cando quería poñer o seu equipo xa a un gol do ese de Teucro Uniwash. E volvemos a decir, agora o mellor era o momento de que, pois bueno, Aitor descansara un pouquiño, non? Onte miramos como despois de tanto tempo no campo chega un momento que, bueno, os plomos funden e a precipitación vendo cansancio, non? Tomás, Alex salindo cara fora, balón a esquina, non se atreve no lanzamento. Balón en campo a través, pero consigue do malo Adrián.
Ven buscando ese de Teucronigos. Pedro, que ben se habilitou. Pedro, golazo de Pedro. Pois pasáronse onte o showtime aí entre equipos, Que ven esa... Ben Javi Orgen un contra un, outra vez o gol de Javi. Javi, si non localiza a esquina de arriba, ese lado teno mallado, O arriba, lado- baixo, arriba. O seu lado dereito, non, de lanzamento. Repito, é un xogador que é capaz de modificar moi ben o chut, pero ahora lle está sendo bastante máis complicado a Miguel descifrar os lanzamentos do central do Balonmán Culleredo Óptica Gallaecia. Opción do Culli agora para reducir distancias. Javi Orgen un contra un, balón a esquina, moi ben habilitado. E o gol de Mario para chegar ao seu equipo un gol no electrónico. E vemos que cando Culleredo é capaz de darlle tanta mobilidade ao balón, está chegando aos extremos e ten, pues, bueno, moi bons finalizadores aí, tanto Samu como agora Mario. Aitor entendemos que tamén irá un pouco para esa zona despois, bueno, garantía. Pedro entre líneas, disfrutando, recibiendo, encarando un contra un, e novo gol de Pedro. E Miki, adestrador do Balonmán Culleredo, que vai a solicitar ese tempo morto. Vamos a escoitar a Miki. Vamos, Pablo, pillas el centro. Está Antón en izquierda, Aitor en derecha. Seguimos con Samu, con Mario y con Aarón. Jugamos continuamente y seguimos incidiendo. Con Aarón en el 2 contra 2 muy abierto, transformamos a Samu y tenemos Aarón Aitor esta situación. Sin encerrarse, hay que sacar la bola, ¿vale? A nivel defensivo, tenemos problemas en situaciones de 1 contra 1 con los laterales. No podemos permitir esa salida a punto débil, lo vamos a llevar al centro, pero ahí, modelo de juego, Aarón, Carlos, nuestro central defensivo, siempre en zona de balón, y segundo, contrario, baja a línea de pase. Este trabajo, estos desplazamientos, ¿cuántas veces hemos hecho este trabajo? 8.000. Pues vamos ahí, vamos a seguir. Aitor, valora si vienen en trayectoria muy amplia también, baja un poquito más, ¿vale? Cerrarse línea de pase. Sí, vamos allá. Pois aí ese tempo de Miki, sobre todo tratando de apuntalar esas dificultades que lle está poñendo o Teucro nas saídas cara ao punto feble. Cuidado, porque están cubrindo moi ben a parte do centro, pero sí que ahora Aitor tan avanzado está generando espacios detrás que Pedro é capaz de aproveitar ben. Sí, porque ademais bueno, todos os xogadores de primeira línea son capaces de salir tanto punto forte como punto débil, sí que están dando ben esas continuidades, e o ter tanto espacio, a conexión que falábamos con Pedro, pois é máis sinxela para eles e máis perxudicial para os intereses do Culleredo, non? Vamos a ver agora. Parece ser que hai... No, falta un ataque do pivote, non? No bloqueo aí de Aarón para habilitar o espacio a Aitor. Pois ataque para ese de Teucronigos para tratar de levar o máis 3 novamente, que ven aí Luca, agora hai pasos de Luca. Sí, que aí non fixo moi ben o primer inicio da finta, o que pasa que despois, antes de mirar o pase, que ven agora, non? Oi, o balón que se topa coa madeira aí no lanzamento de Aarón, pero conectan con moita facilidade, a primeira línea do Culleredo co pivote. Sí, algo que, bueno, tamén así como correr ese xogo de 2 para 2 que ven agora, están facendo os cambios de oponente, o que pasa que Pedro está increíble no día de hoxe, Espectacular, Pedro, oitavo gol de Pedro Cancela. Está moi ben aí plantado o Culleredo. E bueno, decíamos, non, que ese xogo de 2 para 2, pois bueno, tamén é algo que están ofrecendo ADN Culleredo, non? Aitor, a penetración polo extremo, gol de Aitor. De novo esa xogada, ese tiro que xa non vai con tanta forza, ese cansancio que xa se empeza a notar, bueno, a piques de chegar ao remate desta primeira metade. Quedan 2 minutiños xa para chegar ao descanso. O erro aí na recepción de Alex. Vamos a por outro pero neste caso non é só a Alex, sino a gran maioría dos rapaces. Como miran seguro a categoría senior, non? Que é moi fácil coller o balón cunha man porque está cheo de resina, que eso será un debate que podemos abrir na Final Four de primeira autonómica, Alberto. Eles intentan facelo e non se dan conta da... Oiva, ese agarrón de Alex, non? Sí. Coñecedor, non? Dese agarrón, disculpouse aí.
decíamos, non miran como os maiores collen o balón solo cunha man e todo, eles intentan facelo e non caen na conta da necesidade, non, de adaptar o balón con dúas mans a estas idades. Aitor, vaya pase, coast to coast, maravilloso de Aitor. Cara Mario, e o gol de Mario. Ten moi boa visión do xogo este rapaz. Bueno, non está cansado, pero non lle tembla o pulso para facer o que ven Pedro de novo. Aí está novamente o Mineiro, Ali onde hai sitio topan a pequena fenda, pico e pala de Pedro. E outro gol, noveno gol de Pedro. Estánse impondo tamén o ataque, as defensas, estamos chegando casi ao final, encaramos o último minuto, aí ese lanzamento de Aitor. Bueno, 38 goles, son moitos goles para 25 minutos de xogo. No, falaba eu onte con Fernando na entrevista do equipo de Primeira Nacional. Bueno, a xuventude do primeiro equipo de Culleredo facilita moito poder xogar con esa velocidade e chegar a eses guarismos de anotación tan altos e de ataques tan rápidos, non? O que lle chamamos agora o balonmán máis moderno para os que temos xa unha edad mixto. No que ti e máis eu, Charlie, creo que o poder superar 32 golos era... Xa era que xogabas moi ben en ataque. Ou defendía moi mal. Ou defendía moi mal, claro, exacto, non era ese... Vaya lanzamento. Equivocouse aí, Pedro, ollo que teño un lanzamento aínda. Aí Vallarón. Está, pois... Aí o temos, en 10 segundos 2 ataques. Ni máis ni menos. Creo que se está confundindo tamén correr, que é diferente no balonmán, correr a xogar tan rápido como se xoga, non? Unha cousa é darlle velocidade ao xogo, despois calmar ou ter algún tipo de procedimento para subir o balón. Ollo, como tanto Teuro como Culleredo están propoñendo nesos saques de centro, e outra cousa é correr de forma alocada que te leva a un número exagerado de ataques e a ter un número elevado de pérdidas e de lanzamentos errados, non? Efectivamente, pois nos imos a tomar un sintres de descanso e voltamos un poquinho antes de comenzar a segunda parte. Ata agora. Step 1, wake up early, gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo, I think there's a reason though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flies, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause I
a sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, really gon' rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing.
desayuno, croissant e demais, que comeza esta segunda parte que de seguro vai a ser tan apaixonante como a primeira. Recordamos o resultado: o Balomán Culleredo Óptica Gallaecia 19, SD Teucro Uniwash 21. Charlie, xa todos preparados, e aquí síguense notando alegría nas caras, eh? Sí, o decíamos, non? Aos dous equipos lle gusta xogar os partidos, lle gusta gañalos, e ademais, bueno, pues están xogando dun xeito totalmente diferente ao de onte, están liberados, están tranquilos, están probando cousas novas. Os dous equipos están facendo o que fixeron durante toda a liga regular, e se lles nota moi cómodos os dous. Aí vai o lanzamento, o gol de Luca. Recordamos que está o Teucro en inferioridade. Correndo xa o Culle. Antón, carreiro libre, balón o pau de Antón. Aí equivócase o mellor en vez de ir el cara fora, darlle ese balón a Samuel, que está tendo unha moi boa actuación no día de hoxe, que ao mellor tiña un poquinho máis de ángulo, pero bueno, tamén hai que superar a Miguel, que rematou ao final da primeira metade sen tocar moitas bolas, pero que está facendo tamén un moi bo encontro. 6 paradas leva Miguel, e temos aquí anotadas os pasos agora de Tomás. E vemos xa nas gradas que vai chegando pouquiño a pouco máis xente. De seguro que cando cheguemos ao derradeiro partido, as finais, estará o Lalín Arena teigado de xente. O gol, mentras tanto, de Mario, porque o que comentábamos agora, Charlie, xa vai chegando xente que non ten nin que xogar, pero que gustalle tanto o deporte que aquí o temos, xente do infantil masculino de Cangas, campións, do Bueu Atlético infantil femenino, tamén campións, que non teñen que achegarse aquí antes das 6:30 da tarde, pero que deciden pasar o domingo en familia en Lalín, rodeado de balóns de balomán. Un bo sitio tamén para pasar un domingo. Seguro que tamén viñeron porque algún pai quería o mellor facer unha comida especial, non? Hoxe, aproveitando o domingo, un cocido aquí. E bueno, iso papá e mamá, pero a excusa era vamos a mirar balomán. Efectivamente. Mientras tanto, Pedro na liña de 7 metros despois de forzar ese penalti, primeiro amago. Vaya parada de Sebas, ese rebote, conseguiu no cazar antes de que entrara. Pois parada doble para Sebas. Que ven aí o porteiro do Culleredo, que menos mal que non se despistou, eh? Vaya pase, incluindo unha rosca aí a ese balón de Javi, pero non conseguiu cazalo ben o seu pivote. Outra parada de Sebas. Ese balón que queda botando na liña, pero non entra, e Sebas, que tamén onte comenzou parando no momento de xogar. Que ven ese amago. O amago e tamén o bloqueo de Carlos. Pero a parada tamén estaba aí Miguel. E aí eses pasos, non, que lle indican a Javi Orge. Tamén o momento da duda, non, que pode ter un xogador, e o que transmite no momento. E Alex, que está... Outra parada de Sebas, que leva 4. Ese, sí, acaba de pisar a área sen querer o xogador do Teucro aí, Mario. Decíamos, non, esa acción dubitativa que acaba de facer Javi, que sí que tiña moi ben gañada a calle, pero sí que propicia eses pasos. Vai Javi, levántase, golazo de Javi Orge. Que ten ese lado, tamén lle tomou a medida, viu antes colleu as medidas da portería e dice, ahora por aquí vai a ir mellor, eh? Ten o lado esquerdo do porteiro machucado xa. Aí vai domando o balón con dificultade de Mario. Alex buscando outra vez a opción de lanzamento. Tomás habilitando moi ben, fantástico. E outra vez entre o Pau e Sebas, ahora o lanzamento de Sergio. Sebas, que xa é grande, pero se está facendo máis grande, non? Baixo os Paus nestes primeiros 3 minutos e medio da segunda metade. Javi buscando polas costas da defensa aí, Antón. E vaya gesto lle está facendo, non, Fernando Vázquez, de esa orientación que ten que ter o xogador de cara ao lanzamento. Iso é algo que dá moito chollo, eh? Os adestradores o conseguir esa orientación, ese traballo que moitas veces ten que ser moi individualizado, moi de repetición, moi de... que non só é brusco, pero moitas veces temos que traballar cos rapaces, incluso empurrándoos, desequilibrándoos para que sexan capaces de poder orientarse, de que eles mismos vexan que un apoio co pen de certa forma consigue que a cadeira poda regularse, poda orientarse para conseguir eses lanzamentos. Que ven Luca esa potencia, pero non atopou o marco. De feito, cando entenden que a orientación da cadera
tamén, no, xunto con como acabas de tamén indicar, Alberto, como vai direccionado o pé, cando entenden iso, xa cambia moito o lanzamento dos xogadores, Y ahí está, corriendo de nuevo Sergio. Balón para Tomás, buscando un apoyo, atopa Mario no extremo y ahora sí Mario consigue perforar a porta de Sebas. Xa que temos aquí, hai que decir despois os compañeiros do streaming, xa que está vindo tanta xente que vai a estar despois, creo que teñen algo por aí, non sei se era un Xcam ou algo. O mellor non queremos meter tampouco problemas a niño do público aquí, pero algo podíamos facer despois, Non, pero a presión xa lle estás metendo aquí a xa, Dani, pero bueno, non pasa. Xa nos coñecen. Xa que vamos a facer un ranking de paradas de fotógrafos. ¡Oh, qué paradón espectacular de Miguel! Que ven aí Miguel, que pudo coller o balón, a verdad. Entendeu que ese palmeo non de Alex. Dicía, xa que vamos a facer un ranking de paradas de fotógrafos que Martín vai en cabeza, pois podíamos tamén decirlles algo diso. Aí non foi quen de conseguir o balón Pedro. Quedouse o balón para Javi. Que vai a iniciar de novo un ataque. O Culle para tratar de poñerse novamente un gol. Javi Orge, un contra un lanzamento. Ahora sí orientouse moi ben, pero estaba Miguel noutra parada. Aí penso que chegou un poquinho forzado e xa tiña gañada a superioridade cara ao lado dereito. Ademais Javi dá moi ben ese pase máis. Así que vamos a ver agora, porque está sendo tamén unha segunda parte un pouco máis de tú a tú. Luca chegou ben a man de Javi para evitar o pase de Luca cara a Pedro. E correndo xa o Balomán Culleredo. Javi poñendo pausa. E vai a iniciar Jacobo dentro do centro novamente, desdoblándose o seu compañeiro Mario a liña de 6 metros. Ai, o erro, non se entenderon entre Antón e Jacobo. Sí, Antón que tiña que haber esperado mellor un pouquiño máis, porque Jacobo non acabara de fijar de todo aí aos defensores. Bueno, nada, unha nova oportunidade para un partido que está tendo moita máis alternancia. Agora están correndo tamén un pouquiño máis, se está alocando un pouquiño máis, non? Vai a iniciar de novo ataque o equipo que viste hoxe de rosa. Ben Pedro recibindo, superando a Sebas. Pedro que está facendo un partido, a verdade que increíble, 10º gol de Pedro. Sigue percutindo todavía Antón, apoyándose moi ben en Carlos Tuamiña. E o gol de Carlos Negreira. Conseguindo achegar o seu equipo a 2 goles. Tanto Teucro como Culleredo, cando logran conectar co pivote, teñen tamén moi interiorizado o movimento sin balón dos seus compañeiros. Están facendo moi ben. Alex penetrando agora o xogo entre líneas foi de Sergio. Conseguindo un novo gol. E o sexto gol de Alex. Javi Orge. Jacobo Antón, balón a esquina, vai novamente Samu, superando de novo. Hai que ter moita efectividade. Está facendo moi ben aí Samu, porque ademais o fai con un desparpajo increíble este rapaz, Efectividade aí está, 4 de 4 de Samu. No que vai de partido. Tamén o que falábamos, non o comentamos aínda, pero bueno, levamos 7 minutos, 8 xa desta segunda metade, e que este Samu aí, que este Antón, está dándolle descanso a Aitor, que entendemos que salirá ahora en 3-4 minutiños para vaciarse. Que ven Antón respetando Carreiro, gol de Antón. Só decíamos onte, moi disciplinado aí Antón. Mira, e vaya roubo. Quedou Alex botando, e vaya roubo de carteira e outro roubo. Chegou Pedro, o máis listo da clase, Alex, saindo no punto forte o gol de Alex. Alex ten unha finta moi boa, é un xogador que ten que soltarse un poquinho máis. Estamos nesta etapa infantil que hai veces que non se acaban de creer que poden facer moi ben certas cousas, e Alex ten unha moi boa finta e ten un moi bo lanzamento. Ese armado intermedio que ten moitas veces se o modifica, non? Co paso do tempo, co paso dos anos, vai a dar moi bons resultados. Os armadios intermedios que están dando demasiados crevadeiros de cabeza aos adestradores, Son moi estéticos, son moi bonitos, pero para min restan esa efectividade. E potencia.
e potencia no lanzamento. Hai veces que non collen esa dinámica de lanzar sempre con armado intermedio porque superan, non? É algo que me gusta decirlle aos rapaces, ese armado é un recurso, non é un lanzamento recurrente, non? Non todos somos Yurinor, obviamente, pero sí que está empezando a ser... para mí empieza a ser un mal endémico. Sí. Miro demasiado ese armado intermedio, xa non solo nos extremos, que suele ser o recurso normal, Javi buscando ese lanzamento, ven a defensa do Teucro, sino tamén na primeira línea empeza a ser en exceso buscado ese lanzamento de armado intermedio. Xa que falaste de Yurinor, excepcional central alemán, vamos a decir que nunha das pistas que perdeu foi no Rosal, cando xogaba no Barça B. Ese ano da permanencia. Ahí está Javi Orge, Jacobo ya avisado de pasivo, Antón buscando percutir, ahí vaya a tener que lanzar, que ven a topou a Carlos, cómo se habilitou o espacio Carlos. E que ven Jacobo saltando o pase, ¿no? Mirando aí a Carlos na línea, sí. Na zona exterior. E bueno, Rossi que quere tamén agora pois apuntalar un pouquiño certos aspectos. 25-26, escoitamos a Rossi. Atender una cosa. ¡Ey! ¿Por qué nos precipitamos tanto? Estábamos jugando la primera parte con calma y ahora ¿por qué nos precipitamos? Queremos perder más balones, de lo que se trata es de estar con tranquilidad. En defensa, lo que hablamos en el descanso, es lo mismo. Vengo rápido a colocarme en defensa y trabajo lo que dijimos. En ataque, ¿qué queremos? Perder el balón. Lo que tenemos es que estar tranquilos en ataque, jugar sin balón, ir profundos a portería, nada más. Controlar el portero, que ya no es el de la primera parte, vamos tirando algún lanzamiento arriba y vamos variando. La precipitación no nos va a llevar a un buen sitio. Estamos con calma. ¡Vamos! ¡Va, chicos! ¡Vamos! Pois chamada calma de Rossi para voltar a poñer o xogo tan bonito e tan efectivo que estaba tendo o Teucro na primeira parte. Sí, de feito xa apuntábamos por aquí. Estaba, bueno, nos primeiros, agora non, porque xa estaban un pouquiño máis controlados, pero estaban tendo accións moi rápidas, estaba vendo tamén moita perda de balón. De feito, acabamos de ver fai nada un roubo de balón do Culleredo ao Teucro, despois ese pase que o Culleredo fai entre compañeros, ese roubo ao Teucro de novo, bueno, esa calma, non? Que reclamaba Rossi os seus xogadores. Atacando de novo Teucro, Pedro na reviravolta, Alex recibindo, buscando cara adentro, non se atrevendo o lanzamento, Tomás recibindo novamente, vaya defensa presionante do Culle, Luca salindo cara fora, vaya lanzamento de Luca. El Luca que varía moi ben, ten moi boa salida ao punto forte, pero tamén, bueno, esa salida ao punto débil que miramos cando comenzou o encontro. E ademais é un xogador que ten un moi bo lanzamento de 9 metros, sobre todo cando cae na parte esquerda do ataque. Ben Javi buscando 2 para 2, ben trabado aí, ben defendido por Adrián Vales. Nuevo ataque Javi Orge. Pablo levantándose, a parada novamente de Miguel. 10ª parada do porteiro do Teucro. Moi ben agora o lanzamento, un amago, non? Que para o interés do Culleredo esa parada, pero está tamén Miguel moi ben plantado nesta primeira metade da segunda parte deste terceiro e cuarto posto de categoría infantil masculina. Ben Alex, quería tratar de buscar o espacio suficiente para levantarse, ben achicado aí por Jacobo no avanzado. Vai a iniciar ataque novamente Tomás, buscaba ya Pedro, erro no pase, chega Tomás, palmea e o gol de Tomás. Dicíamoslo tamén na Final Four juvenil, teñen que aproveitar un poquinho máis todos os equipos os golpes francos, sobre todo cando se acercan xa os xogadores. Aí que ven agora, continuado por parte que ven o gol de Jacobo. Aproveitando que algo que onte fixo moi ben Xiria, ese 2 para 2 que teñen tan interiorizado Gonzalo e Quintín, non? Xa, xogar e darlle facilidades, goles gratis, non? Que falábamos antes. Atacando de novo o equipo da capital de Pontevedra. Ese de Teucro, Luca con Tomás. Alex, no un contra un, balón a esquina. Mario, Alex vais a levantar. E aí temos ese lanzamento baixo. Que non atopou o Marco. De novo, Alex con esa salida se eleva o brazo arriba. Ten
que ven agora Javi, que tamén faría ese lanzamento. E aí Pedro tirándose con todo despois da parada de Miguel para recoller o rexeite. Ven a contra Tomás, o cambio de dirección, o gol de Tomás. Moi ben agora Tomás. Decía, non, Alex, despois da finta, Javi non, porque xusto se encontrou o defensor diante, foi un moi bo recurso de lanzamento, pero Alex, se hubiera salido con ese brazo un poquinho máis arriba, tiña a Pedro, tiña a chute, tiña continuidade, non? O que apuntábamos antes falando deste armado de brazo. Ven Javi buscando cara fora, Javi, o gol de Javi. Moi ben aí o xogador do Balonmán Culleredo Óptica Gallaecia que segue non facendo que esa distancia no marcador non se amplíe, que nos deixa bueno, unha moi bonita estampa neste partido de tercer e cuarto posto, que venga esa salida. Alex, vaya finta, habilitando o balón a Pedro, anticipouse ella a defensa. Unha mágoa que Pedro non pudiera coller o balón, pero como cambia, non? Ese pase xa despois de salir ben orientado, ben colocado, e que o brazo ben armado. Javi Antón, que ven o pase cara a esquina, Jacobo, gol de Jacobo. E algo que lle estaban indicando tanto Rossi como Milucho a Alex é que coa potencia coa que saliu o lanzamento xa estaba claro, sin ter que buscar un pase máis. Atacando de novo Teucro Uniwash, 28-29. Luca, o lanzamento precipitado novamente. Moi ben defendido co corpo por parte de Carlos aí. E vamos a ver ahora porque balón por empate. Buscando empate, Óptica Gallaecia, Balonmán Culleredo. Antón desdoblándose, Pablo recibiendo, Javi levantándose, o gol de Javi poniendo empate. E agora Miki, que xa ten a Aitor preparado para, decíamos, no, minuto 13 ou así, máis ou menos, pois entendemos que xa lle vai a dar entrada. E ollo porque agora está levando moi ben o balón Culleredo de esquerda a dereita, e aí Aitor vai ter moito espacio para ter opcións de finalizar. Ven Sergio, que ven esa man que lle sacou Jacobo. Javi Orge, campo libre buscando a contra. Que ben se habilitou Jacobo, espacio e o gol do Óptica Gallaecia, Balonmán Culleredo para poñerse por diante cando chegamos ao minuto 15 xa deste segundo acto. Bueno, deron ya volta a tortilla, non? Aquí os xogadores do Culleredo, con unha defensa tamén un poquinho máis adiantada. Falábamos de que estaban facendo ben os cambios de oponente, tamén este rapaz, non? Que fixo 3 paradas seguidas o inicio da segunda metade, parando tamén un penalti. Bueno, todo iso que lle deu a opción a Culleredo de estar agora onde está. Javi Orge polo exterior, o gol de Javi Orge. Que ven agora xogando Culleredo, facendo coincidir ese pase de balón cara a zona esquerda co desdoblamento do extremo para que Javi, unha xogada tamén moi recurrente en categoría infantil, para que Javi aproveitara bueno, pois o cambio de porteiro. Vemos a Martín na portería do Teucro e gol que pongo máis 2 a prol do Culleredo. Aí ven Pedro, potencia e o gol de Pedro. Ahora que vale para todos os postos onde o coloques, Sí, é como trator, igual. Da un carreiro que lle metas, da o mismo asfalto, monte, area. Podríamos dicir que o John Dere do Teucro. Do Teucro, pois tranquilamente. Tranquilamente, para a verdade é un xogador que o está facendo moi ben e que onte foi o que quixo tirar máis do seu equipo. Que ven agora aí Aitor xogando ese 2 para 2, sí, invasión de área. Sí, estaba dentro Mario na recepción, pero outro 2 para 2 de libro de Aitor. Aí a poñer o balón en movimento o porteiro do OS de Teucro, Martín Herbés. Recibindo de novo ataque o Teucro. Tomás dende o centro, Pedro no lado dereito, Alex no esquerdo. Vai Pedro con Tomás, Alex con espacio cambiando a dirección, buscando lanzamento, quería anticiparse, anticipouse aí no impar. Javi Orge tomando calma, Javi chegando, cambiando a dirección, gol de Javi Orge. Qué inteligente Javi parándose, dándolle un poquinho de espacio ao defensor e que ven esa finta non parándose en un segundo paso, volvendo de novo aí cara ao punto débil. Alex agora que tamén tiña, seguramente está dicindo agora Milucho, pero tiña espacio para poder executar un lanzamento nunha situación, a verdad, que bastante boa. 32-30. Tomás poñendo a directa, Sergio
balón polas costas, cara a esquina, e o balón o pau de Mario, queda o balón aí a Luca, parada de Sebas. Eso que se lle escapou un pouquiño, non, ese balón, porque vai moi rápido contra o Chan, e ademais Sebas que xa iba preparado cas mans abaixo, lendo moi ben o armado do xogador do Teucro, aínda que Fernando Vázquez lle está dando un par de indicacións. E vemos agora a Aitor de novo. Ven a defensa aí de a ver, 2 minutos por por ese golpe. E de feito Aitor lle estaba dicindo aí as colexadas o miraron. Eses 2 minutos para Mario, non? Sí. Exclusión para Mario. Inferioridade de novo para o SD Teucro Uniwash. E vamos a ver que tal está. Vemos o Teucro que está demasiado basculado aquí, está moi solo na zona esquerda. Está, mira, o que entra, o que aproveita Javi, e outra parada de Miguel Logroño. Vamos a por outro pero aí. É moito máis beneficioso que Javi traslade o balón cara ao extremo que non que el ocupe ese espacio, non? Porque, falámoslo tamén onte, esa trayectoria é moi diferente. A que ten Javi cara fora e a que ten o seu compañeiro sempre ten un ángulo maior. Nuevamente Tomás evitando a Jacobo, buscando a penetración ahí. Pedro, bien. Otra man que lle saca Javi. Pedro que xa está intentando de todo, ¿eh? Sí, Pedro colléndose aos galóns como onte ao final do partido, asumindo todo para tratar de manter o seu equipo dentro do partido. Vai Pedro, amago de lanzamento, que ven a penetración de Pedro, por aí estaba Javi Orge novamente. E ollo cos pasos aí, non, con ese doble apoyo. E agora Alex que vai entrar de novo para desatascar, ¿no? Que ven ahora ese doble pase con Luca. Insistindo unha e outra vez aí. Esa faltas da defensa. Pedro levántase no lanzamento fora de Pedro. Que vai ir o balón ao Curruncho. E agora eu volvería por a Pedro no pivote para, con tanto espacio, que ven... No sé si ben buscou Tomás Afara, sabedor de que estaba moi pechado, conseguindo domar aí o balón con fortuna, e a parada vai a ser novamente de Miguel. Ese golpe franco. E decía, non, agora eu poría tamén para darlle un poquinho máis, ou por un poquinho máis en problemas a defensa do Culleredo, que está moi ben plantada, un xogador que lle fixo moito dano na primeira parte con eses cortes. Iso vai habilitar a que Alex teña máis espacio, Tomás, Luca tamén, e sacar a Luca, que estaba facendo moito daño na parte dereita. Aitor amagando, recibindo Pablo, Javi Orge novamente na penetración, o golazo de Javi Orge. Moi ben Javi. 12 goles de Javi Orge. Agora sí que ten máis sentido que ocupe ese espacio, porque o exterior foi a facer a impar, non chegou, e xa iba con un pouquiño máis de sitio para poder executar o lanzamento. Atacando Alex, solicitando o balón para buscar ese ataque. Efectivamente tiñamos a Lucas habilitado. Mario no lanzamento, gol de Mario. Pero sí, agora está Luca no pivote, vivindo só, ademais, Javi na esquina novamente. Orge, balón para Aitor, vai a buscar a acción de 2 para 2, habilitándose, fantástico Arón. E o gol de Arón. Que ben aí Aitor, que ademais ben fresco, ten pernas para facer a finta de Pedro. Aí está John Dere. 12º gol de Pedro Cancela. Que ben este rapaz, porque ademais non baixa o pistón en ningún momento do partido, Non, este vai con queroseno, como os avións. Atacando de novo o Balonmán Culleredo, con Pablo dentro centro, desdoblándose de novo, extremo izquierdo. Javi contemporizando, Aitor buscando acción de un contra o mundo. Aitor xuntando defensores, Pablo, Javi amagando con lanzamento. Buscaba incluso por debaixo das pernas de Pedro, opción de pase cara o seu compañeiro, cara Mario. E ademais, agora que domina ben o tempo, no, do encontro, bueno, podía haberlle dado tamén un poquinho máis de continuidade, non tiña presa agora por lanzar, pero vamos a ver. O Teucro ten que buscar ataques un poquinho xa máis rápidos, e agora Pedro que creo que non sabe pensar, No. Mirou o espacio e alá fai. 13 goles de Pedro. Ollo que volvemos a mirar estes primeiros encontros como pasou na Final Four anterior.
34-33. Faltan 3 minutos para rematar o encontro. Y outra parada novamente de Miguel, Sí, que sigue sumando 15 paradas. Leva Miguel. E ollo. Aí moi ben. Ese protocolo que van a ter as colexadas, non? Para ver, non? Porque ao final foi unha acción un pouco axustada, non? Ese balón que vai a ser para o Teugro, porque o xogador do Culleredo primeiro apoia e despois sigue o xogo, non? Ben Tomás, ese toque de Jacobo por detrás. Ahí van Pedro. El novo gol de Pedro Cancela para poñer a igualdade a falta de menos de 2 minutos e medio. Que ademais ten a sorte de que o rexeite lle cae nas mans. Bueno, pon ese 34-34 a falta de 2 minutos. Vamos a chegar xa aos últimos 2 minutos do encontro. Javi, defendido por Pedro, balón a esquina. Ahí va Mario. Que ben foi Adrián directamente a evitarlle, porque se o deixar lanzar sí que había perigo de un penalti ou incluso unha exclusión nesa acción. Ben Javi. Ahora que está cansado é Javi, Sí. Xa se lle notan os gestos. Aitor, non contra... Oi, o erro no pase aos pés. Queda o balón a Miguel. Pedindo un apoio. Ben Tomás dende moi atrás a buscar o balón para iniciar de novo ataque. Jacobo xa exercendo de avanzado no campo do Teucro xa. Mario buscando 1 contra 1. Alex con espacio. Tomás. Aí vai Pedro encendendo a máquina. Que ben Javi. Botou a man outra vez Javi, que cada vez que mira un balón botar O quere para él, Sí. Aí vai Pedro, mira. Aí, ¿para dónde se vas? E ollo que vamos a entrar no último minuto. E aí Miki que solicita o tempo morto para, bueno, preparar, non, este ataque. Entendemos que tamén a seguinte defensa. A defensa, sí. Hicimos a ver si escuitamos ao adestrador no Balomán Culleredo. Mantenemos los que estamos en el campo, solo un cambio. Entra Nico por Mario, en momento de Aitor apretando, sin jugar en situaciones individuales. En ese momento Nico vuelo para arrastrar y Javi que recibas muy abierto para situación de penetración ahí, ¿vale? 1-2, ¿sí? Si no hay nada, no vayas hacia afuera, no te encierres. Sigue el balón, ataque largo. Pero Pablo, no te escondas. Están subiendo y tú estás aquí parado, escondido, no. Mantén una distancia y ahí abro la línea de pase. Si no, simplemente asegúrame la continuidad. Pero no podemos tener ahora pérdidas cortas. A nivel defensivo, seguimos, por favor, con ese trabajo de los segundos. Nos falta que con balón al lado contrario, los exteriores trabajemos en el 2 contra 1. ¿De acuerdo? Vamos a aportar esas situaciones. Vamos. ¡Vamos! ¡1, 2, 3, Culle! Pois aí, xogada marcada. Vai a partir de Aitor ese apretar o arrastre Do extremo esquerdo, ¿no? esquerdo de Nico. E aquí a clave vai a estar en onde reciba o balón o central. Sí. Incluso si o pase directo de Aitor no creo, pero ahí está Pablo buscando cara a Javi con espacio. Javi, atrévese, toca a Miguel, pero gola de Javi Orge. Bueno, Teucro ten tempo morto todavía. Entendemos que vai utilizalo Rossi ahora porque ainda pode mover o balón e despois solicitalo. Ahí está, mira, vindo a recibir Luca con espacio, gol de Luca. E ollo que isto pinta prórroga, Alberto. Quedan 30 segundiños, queda moitísimo tempo en estes dos equipos, Aitor. Xa antes en 10 segundos fixeron 2 ataques, así que en 30. Aí vai Javi, vai buscar o 2 para 2. Ven a defensa de Adrián Vales sobre Javi Orge. Fantástica aí, facéndose forte. Javi Orge contemporizando. Caen os segundos, menos de 15. Javi, desdoblase Nico. Pablo pedindo balón para Aitor, amagando co pase por las costas. Aitor o lanzamento, quedalle balón a Miguel. Quedalle tempo Teucro, 16 segundos. Pedro co balón, quede coller espacio. Lanzamento de Pedro a distancia. Pois Pedro imos a prórroga. Pedindo remolque do John Dere, porque imos a prórroga. Primeiro partido da mañán, primeira prórroga dun partido que a min hasta me gusta que continúe porque está sendo precioso. A verdad que está sendo moi bonito.
Unha parte para cada equipo. A primeira parte casi que foi mellor e máis constante o Teucro. Agora nesta segunda saliu moi ben de vestuarios o Culleredo, sobre todo cortocircuitando un pouquiño esas conexións que tuvo, que lle obligou a Rossi a mover os seus xogadores. De feito, pues, bueno, Luca acabou xogando de pivote. Este encontro que agora vai ter pois dúas partes de 5 minutos onde os adestradores non teñen tempos mortos, e de persistir o empate iremos a ese lanzamentos de 7 metros. Pois veremos se temos que chegar a esa quenda ou non. Eu sinto polos rapaces que van a estar cansos, pero eu alégrome de que haya esta prórroga porque estou disfrutando moitísimo do partido, Ademais, con que ímpetu, non? Sobre todo os últimos 5 minutos, con como estaban encarando eses ataques, a pasión que tiñan celebrando os goles, a verdade que está sendo interesante, e para un partido dun terceiro e cuarto posto, máis intensidade non se lle pode pedir, a verdade. No, 70 goles, 70 goles os que levamos a día de hoxe, e aínda quedan a prórroga por diante, pois creo que nas casas de apostas non chegaba tanto, Non. Non se pagaba tanto isto como tampouco se pagaba a derrota do Barça co Granollers, ¿no? Efectivamente, esa derrota que, bueno, cada derrota do Barça na Liga Sobal xa é unha nova, obviamente, porque ao final é un equipo que está preparado para competir entre semana, non tanto durante o fin de semana, e cando lle chega un partido un pouquiño apretado como foi o partido do Granollers, un equipo que pouquiño a pouco está medrando cada vez máis, incluso neste ano da despedida de Toni, pois está tendo estas alegrías, pelexando moitísimo ese segundo posto co Vidasoa Irún, onde está o lalinense David Failde collendo a propiedade da porta, está deixando xa a un ilustre como Maciel dicíndolle que xa pode coller o billete de xubilación. E ollo que unha plaza tan bonita como Artalecu, a verdade é que ter esa soltura, non, baixo paus, esa firmeza que o xogador do Deza, a verdade que encantados de que un xogador galego este tendo esa participación e sobre todo ese crecemento a nivel balonmanístico, non? Continuando, que a porta que abreu xa Xoan Ledo, outro de la Lin, que tamén estivo ali en Artalecu, levando tardes de gloria, e agora o xovencísimo, porque aparte que é moi xoven Failde, e collendo xa os galóns de titular nun histórico como foi o campeón de Europa no seu momento el Gorriaga Vidasoa, que está indo recuperando outra vez ese lustre, o equipo de Irún. Pois aquí todo preparado xa, van chegando máis equipos aquí. Vemos os xogadores do línea 21 que non deberon quedar a apoiar os seus cadetes, que estaban, bueno, xogaron as 10:30, deben estar a puntiño de rematar. Eu xa, por si acaso, mirei a ver si Malik, si Aitor estaban na alineación de cadetes, non estaban. Decidiron guardar, obviamente, e Manu tampouco, entendo, non? No, ningún deles. Pois aí está Aitor, buscando esa primeira acción. Javi Orge a esquina, non se atreve no lanzamento Mario. Javi Orge outra vez buscando un contra 3. Moi ben a defensa. E agora van a centrar todos os esforzos. Pasos indica colexiada nesa acción de Javi Orge. Onte tamén os dixemos, non? E hai accións que moitas veces, sobre todo nesta categoría, os colexiados e as colexiadas fíjanse sobre todo no enfrontamento físico, non? Pero este tipo de accións de golpe franco no que tamén por como miran os partidos de categoría superior nos que hai hasta 4 ou 5 pasos despois dun golpe franco, hai veces que o copian sin querer, e agora acaba de pasar iso, que Javi móvese sin querer, son 2-3 pasos que xa fai, e cando quere encarar o pase ao seu compañeiro, mentras vemos aí o gol de Adrián Vales, xa incurren pasos. Por diante o Teucro ahora neste primeiro minuto da prórroga. Javi Orge con espacio, buscaba habilitar e aí o paso de Aarón. Anticipouse a defensa do Teucro. E o balón para o ese de Teucro Uniguos, tratando de levar o máis 2 ahora no electrónico. Defensa moi avanzada de Jacobo. Insiste Luca aí no línea de pivote precisamente para buscar esas opcións de entre líneas, poder xirar Luca. Luca é moi bo tamén movéndose entre líneas, pero non ten a facilidade de giro que ten Pedro, non? E agora con esta defensa tan adiantada, ese troco, non, de posición
non sería nada descabellado tampouco, No, no, para nada. Luca recibindo o erro no lanzamento de Luca. Fronte a Xurxo. Pablo con Aitor. Pablo novamente, Oculle buscando marcar este primeiro gol da prórroga. Que ven Aitor aí, a lástima, non? Ese contacto, ademais lanza libre, non é absolutamente nada tampouco. Vamos a ver agora este novo ataque para o Teucro, porque bueno, xa quedan 2 minutos, non? Pedro, lanzamento de Pedro. Violencia máxima ese Pau. Además, Pedro xa lle estaba dicindo antes a Adrián que circulara para él aproveitar ese espacio. Bueno, volvemos a decir que non salte cara a esquina do campo, cara da zona exterior, porque vai a ter moito menos espacio. Xa o porteiro do Culle estaba preparadísimo aí. Aitor, como cambiou coa muñeca Aitor, aí o lanzamento. O gol de Aitor. De novo igualada no marcador. Xa pasamos o Ecuador desta primeira parte da prórroga. Vamos a ver agora. De novo hai esa circulación de Adrián. Agora ten moito máis espacio Luca. No, ahora está Pedro no pivote. Non foi quen de conectar de primeiras con Luca. Ben Pablo. Balón para Javi Orge. Casi lle rouba a carteira e Luca. Javi Orge poñendo calma. Que ven Aitor aí. Aitor, o lanzamento de Aitor, o gol de Aitor. Aitor agora que está fresco. Sí, que se nota que na segunda parte xa xogou máis 2 para 2, atraía moito máis a defensa para continuar balóns co pivote. Non, ese cansancio que xa teñan acumulado, como é lógico, os rapaces do Teucro, pues aproveitando tamén esa frescura, non? Mira, aí tes o troco de Luca con Pedro, voltando Pedro a liña de 6 metros. Alex, balón a esquina, Mario no lanzamento, gol de Mario. E con ese simple cambio de posto, non, entre Pedro e Luca, o que pasa é que agora tamén a defensa está máis preocupada dese xogo co pivote, de que Alex que ven agora aí ese balón que bateu nos pés. Sí. Creo que leseada que non vale. Non, primeiro bateu nos pés dos xogadores do Teucro. Decíamos, non, agora a defensa ten que estar máis atrás, no momento que sube Alex ten máis espacio, e agora pois ese pase caro extremo que certifica o empate. Javi Orge, no 1 contra 1, ben defendido por Pedro. Aitor, vai a buscar o 2 para 2, buscando esa penetración, ven a defensa de Luca, golpe franco. Estamos no derradeiro minuto xa desta primeira parte da prórroga. Aitor, amagando co pase, buscando cruz aí con Pablo, aí aviso de pasivo, Javi Orge, balón a esquina, ten que lanzalo. Vai a haber 7 metros, 2 minutos. Esa penetración de Adrián Vales. Non falo tanto por cerrar, que é unha acción peligrosa, senón por ese pisotón, sí. E esa torcedura, non? Parece que non foi nada. Levantouse Mario. E o ímpetu propio da categoría, non hai ningún tipo de maldad, intención por parte de Adrián. Javi, que ven localizando no seu pai un palo favorito. O seu pai tamén o facía ben, sí. E agora, ollo aí, ese agarrón. Pedían algo máis, vai Pedro. Ímpetu de máis. 20 segundos, quedalle moito tempo todavía Teucro para este ataque. Balón novamente a Pedro, xira Pedro, vai a sacar os 7 metros e os 2 minutos que van a ser agora para... Pois van a ser para Aarón. Pedro de novo, dentro da línea de 9 metros, sendo peligroso, recibindo, aínda que non tiña moito espacio para girarse, sacou petróleo desa acción, esos 2 minutos, e os 2 conxuntos que van a comenzar a segunda parte da prórroga con menos. Pedro, lanzamento de 7 metros. O gol de Pedro. Novamente. Hai que lanzar xa. Non van a lanzar, vai quedar en empate. E bueno, no primer partido da xornada do domingo tamén unha prórroga, a semana pasada foi a prórroga entre Guardés e Carballal. Dixemos que de feito un dos compañeiros do corpo técnico e tamén integrante do Cullereo, como é Alexeijo, que non coñecía esa afirmación de que quen celebra a prórroga é quen a gaña. Neste partido creo que non hubo celebración. Iso invita a que vai a haber tanda de 7 metros. Consultamos ahora a bola de cristal, por si acaso. Vamos a enchufala primeiro para que... Sí, que hoxe temos un pouco... Deixámola fora de cobertura, bueno, a semana pasada non funcionou moito. Vamos ahora a enchufala a ver que nos di. Oye, podemos preguntarlle tamén a Alexa ou Siri, unha destas tamén, non? A ver que din. A ver, pasa que igual nos cambian de opinión. Eu penso que a verdade están tamén contemporizando un pouquiño os dous agora.
simplemente porque non queren arriscar a perder un balón ou unha oportunidade de porse por riba e facilitar tamén o traballo ao equipo contrario, non? Entón vamos a ver como atacan agora. Tamén é importante este balón. Sacou primeiro Culleredo, non? Agora este primer ataque de cara ao inicio desta segunda parte da prórroga do Teucro. Bueno, vamos a ver, tamén vivir unha tanda de penaltis, pois, bueno, non estaría de máis. Está chulo tamén. Poderíamos darlle a emoción a esa tanda de penaltis. Eu creo que sí que seríamos capaces, Tomás con Alex, recordamos, cada equipo con un excluido. Alex tratando de abrir o espacio. Xa estaba Pedro cortando por detrás. Tomás buscando a penetración. Chegou aí Javi Orge na axuda. No momento xusto. Pedro con Tomás. Aí vai Pedro poñéndolle todo o ímpetu. Novamente golpe franco. Un pouquiño exceso de ímpetu. Aí vai Alex con espacio. Erro no pase para Mario. Qué pena ese pase, non, de Alex. Eses pases son mellor dalos en bote. Sí, no, esa pequena facilidade tamén para que o extremo inicie a carreira, poida xa adaptar o balón. O que pasa é que eu penso que xa foi algo sistemático, non? Aitor, Javi, balón a esquina, vais a atrever no lanzamento. Aquí sí, o gol de Mario. E falábamos do pase en bote xusto ahora. Debe ter pinganillo aí Javi Orge, que nos escoitou, porque facilita tamén moito a acción do extremo a hora de lanzar. Luca, con espacio, buscando lanzamento Luca. Dio Colesiado que non hai nada nesa penetración de Luca. Foi igual que o lanzamento do xogador do Culleredo, que defenderon tamén moi ben os xogadores do Teucro. É normal que ven o bote. Moi ben. Como lle chegou Pedro a roubar a carteira aí, Aitor? Moi bo roubo. Falábamos, non, desa precipitación de non querer perder balóns. Agora Culleredo, que vai a estar un par de segundos cun xogador menos, ollo. Tomás buscaba aí a Pedro, erro no pase, o balón queda yo Culleredo. Javi Orge saindo en bote, vai a recuperar o xogador excluído ahora en breve xa. Óptica Gallaecia, balón en Culleredo, para tratar de poñer o máis 2 no electrónico nesta segunda parte da prórroga. Se salearon no pivote aí, e agora ollo que se equivoca aí. Cambio defensivo, erro no lanzamento de Javi Orge, que agardaba un golpe franco que non se lle pitou. Aí tiña que haber continuado, ademais co seu compañeiro que estaba de dulce aí, Mario, no extremo. E vemos a Alex, ahora sí. Con Pedro sacando gol, Pedro Díaz Colesiada, que non, que hai golpe franco. A verdad que fixo un treito un pouquiño longo, ¿no? De donde collou o balón ese golpe franco. Que ven Alex agora, ui bo lanzamento de Alex, dinos Colesiados que non hai nada nesa acción do lanzamento de Alex. Saliu un pouquiño aí desequilibrado o lateral do Teucro, da Sociedade Deportiva Teucro Uniwash. Vamos a ver agora, porque ollo que este ataque pode ser moi importante pos intereses do Culleredo, Aitor, Javi, balón a esquina, ven buscando lanzamento, outra vez metido na escuadra, gol de Mario. Menudo golazo acaba de meter Mario, pondo ese máis 2 no marcador, e agora hai que buscar, o Teucro ten que buscar accións directas xa rápido, bueno, para non precipitar tamén un pouquiño o posterior ataque do Culleredo. Tomás, o erro de pase de Tomás cara a Adrián Vales, balón para o Culle. Miki pedíndolle calma e asegurar o ataque, porque un gol certificaría a Javi Orge. Ben recibido arriba por Adrián Vales. Están dicindo que controle o tempo, non tanto Miki como Fernando, os xogadores, porque ahora quen ten que ter a iniciativa de querer roubar un balón ou de que vaya algo, ese pase filtrado. Pase o erro de pase aos pés, correndo xa o Teucro. Sergio pedindo balón, Tomás agardando que se sitúen os seus compañeiros. Tomás escapa o balón, vai a ser balón para o Culle novamente. Ses dobles, non, que fixo, ademais se lle escapou o balón totalmente fortuito. Saca aí de novo Sebas, un minuto e pouco. Bueno, pues, o Teucro que volve outra vez a propoñer aí esa defensa igual un poquinho máis adiantada agora para tentar recuperar o balón, non? Aí o temos. Sí, debería telo máis arriba para tratar de recuperalo. Pero aí vai Javi, defendido por Pedro. Pablo, o erro no pase de Pablo. Son 2 goles os que ten que remontar o Teucro agora en pouquiño menos de 50 segundos. Correndo Sergio. Aí vai en bote Mario, buscando un contra un polo extremo. Pasos de Mario. Son pasos, porque xusto quere ir cara ao punto forte, tapalle moi ben a Aitor, o deixa ir cara ao punto débil, o xogador incurre
aí nesa infracción. Bueno, últimos 25 segundos xa do partido de encontro. Aí Aitor moi ben, ese lanzamento que se vai fora, pero non vai a dar tempo prácticamente a que o Teucro poida remontar. Bueno, Miguel agora xa, que eu penso que lamentándose, non, de esa oportunidade perdida. Ben Luca en bote, potencia de Luca, o balón fora de Luca. Vaya que ir a Vitoria. Aí está por 40-38 para o Óptica Galicia Balonmán Culleredo sobre o ese de Teucro Uniwash. Felicitar a ambos los dous conxuntos porque o partido foi precioso, A verdad que tivo moitísimo ímpetu posto por parte dos dous equipos nun partido que para un terceiro e cuarto posto hai veces que pode parecer que sexa un pouquiño máis descafeinado e non nos deixaron indiferentes para nada os rapaces. Non, para nada. Esa alegría que decía Rossi que traían os rapaces, desbordante por poder xogar un partido extra desta Final Four, que aí o demostraron fantásticamente un e outro equipo. E agora xa vais a preparar a entrega de trofeos deste terceiro e cuarto posto masculino. E sabemos situados tamén collendo espacio as rapazas do Mecalia Atlético Guardés do Cisne Colegio Los Sauces para ese terceiro e cuarto posto que se vai disputar en nada, en breve, en menos de media horiña, a 1 da tarde programado ese partido que xogarán na parte do infantil feminino. E aí Teucro, mentras miramos imágenes repetidas de diferentes accións do partido, bueno, os dous conxuntos saludando as súas bancadas, os seus familiares, os seus amigos que viñeron ata aquí, ata este pabellón na Liga Arena para mirar o encontro, e a verdade é que moi ben os dous conxuntos, a entrega dos rapaces. Vemos aí que algún marcha con cara de que pena, non? De un poquinho de haber dado moito no campo e que non poideran conseguilo, non? Sí, un poquinho contrariados, pero nada, hai que darlle a noraboa mientras se vai preparando todo ese protocolo para a entrega do terceiro e cuarto posto desta categoría infantil masculina. Seguimos vendo aí repeticións e tamén vemos esa integración de xogadores e afeccionados para esa foto por parte do equipo do Balonmán Culleredo. Recordamos os equipos participantes neste primer encontro do terceiro e cuarto posto, que se fará entrega agora deses detalles por parte da Federación Galega de Balonmán para deixar tamén a pista para o seguinte encontro do terceiro e cuarto posto da categoría infantil feminina. Seguimos mirando imaxes. Os rapaces celebrando coas súas familias a victoria nesta mañán de domingo aquí en Lalín. Estaban ocupándose a súa posición no parque do Lalín Arena para recibir eses agasallos de participación nesta Final Four. Seguimos mirando esas mellores imaxes deste partido, ese pase fantástico cara a Carlos Negrini nesa acción que estaban en pasivo por parte do Culleredo. Chega máis xente todavía aquí no Lalín Arena. Pois imos a ver xa vamos a coller. Ten protagonistas por aí xa Cati no 40-20. Xa tengo ao capitán do Balonmán Culleredo e tamén a Javi Orge. Cati, damos este paso. Pois sí. Estou aquí con dous rapaces do Culleredo e, bueno, isto, rapaces, primeiro de todo, noraboa, porque, ademais, vaya partidazo, porque tivéchenos aquí a todos tremendo, porque ata a prórroga vos querídalo facer interesante e o fixéstedes. Sí, vamos, un partido muy sufrido, fuimos arriba bastante la mayoría del partido, al final unos fallos de lanzamiento, nos empatamos y después, pues, en la prórroga ganamos.
Hugo, por a túa parte, contanos. Capitán, ademais, hoxe, a ver. A ver, eu non cheguei moito, pero eu estaba aí no banquillo aí temblando. Ao principio íbamos perdendo, fomos de 2 a descanso e al final, pues... Contanos un pouquiño, Hugo, que é isto de... Tires de primeiro ano, pode ser, se non me equivoco, de primeiro ano, aínda por arriba. Contanos, que é isto de vivir a túa primeira Final Four desta categoría, vale? Porque a tivemos o ano pasado. A final, super emocionante isto, non? Sí, moi contentos todos, a verdade, que somos bastantes de primeiro ano, convocados. Sí, moi contentos. Javi, un resumiño da tempada da Final Four. Bueno, pues el resumen es ir hacia arriba, hemos mejorado muchísimo a nivel colectivo e individual. Que equipos como el Xiria, el Teucro nos había ganado los 2 partidos en Liga y pues mejoramos tanto que al final les ganamos. Hubo que loitar ata prórroga, pero levaste esa victoria. Pois nada, rapaces, noraboa. Agora deixo que marchedes co voso equipo, vale? Para a entrega de premios. Gracias, rapaces. Que terá lugar agora. Despois vémonos no terceiro e cuarto posto infantil femenino. Gracias, Katy. Nada, vimos a dar rematada a esa entrega. A entrevista que estaba realizando a nosa compañeira Katy. Turno agora para ambos los dos conxuntos de recibir ese detalle por parte da Federación Galega de Balonmán. E vamos a comenzar agradecendo a todos os rapaces o esforzo nesta Final Four. E vamos a comenzar tamén dándolle un aplauso e un forte recoñecemento ao equipo cuarto clasificado nesta Final Four, a Sociedade Deportiva Teucro Uniwash. Fan entrega 2 detalles. Carla Abad, vicepresidenta da Federación Galega de Balonmán. Elena Estevez, responsable da área técnica feminina da Federación Galega de Balonmán. Xaila Bautista, responsable do balonmán base da Federación Galega de Balonmán. E Francisco Javier Rodríguez, responsable de logística da Federación Galega de Balonmán. Xa temos a todos os xogadores do Teucro Uniwash con ese detalle, esa fotografía. Conmemorativa desta Final Four. E agora tamén pedimos un novo aplauso para estes rapaces. Noraboa por esta Final Four, por toda a coraxe e esa pasión que vivimos nestes encontros. E turno agora para recoller tamén ese detalle chamando os compañeiros da Federación para o conxunto que acadou o terceiro posto nesta Final Four infantil masculina, que non é outro que o Balonmán Culleredo Óptica Gallaecia. E de novo fan entrega dese detalle Carla Abad, vicepresidenta da Federación Galega de Balonmán. Elena Estevez, responsable da área técnica feminina da Federación Galega de Balonmán. Xaila Bautista, responsable do balonmán base da Federación Galega de Balonmán. E Francisco Javier Rodríguez, responsable de logística da Federación Galega de Balonmán.
De novo, ese recoñecemento en forma de aplauso para estes rapaces. E agora, por favor, pregamos amo los dous conxuntos que vayan de novo cara a zona de entrega para facer a foto de familia, esa foto conmemorativa deste terceiro e cuarto posto da Final Four infantil masculina desta temporada 2024-2025 que se está a disputar aquí no La Liga Arena. E agora ese novo recoñecemento pola gran tempada, o gran traballo tamén nesta Final Four. A ambos os dous conxuntos, os cuales lles damos de novo a noraboa e inmortalizamos o momento para pechar este terceiro e cuarto posto da categoría infantil masculina. En pouco máis de 20 minutiños xa teremos en pista o Mecalia Atlético Guardés e o Cisne Oma Arquitectura para disputar o terceiro e cuarto posto da categoría infantil feminina.